Noutro lugar onde se manteñen os bos prezos nos mariscos é na lonxa de Aquiño. O seu patrón maior falou dunha crecente demanda, afirmou que os prezos están a ser bos, especialmente na ameixa babosa e na navalla. A chegada de turistas nestes meses de verán está a producir unha alta demanda nos mariscos galegos, algo que é habitual e que xa se nota tamén na lonxa de Aquiño. O seu patrón maior, José Antonio Santamaría, destacou os bos prezos que se están a obter, tanto na navalla como na ameixa, especialmente na pavosa. Entre os 10 e os 15 situouse a navalla, mentres que a ameixa cadou preto dos 30 euros. A navalla pois sí está caendo tamén. A navalla está se tomando tope, está indo unha media de 10 e chegou ya atrás incluso a 15 euros o kilo. E a ameixa pois tamén hai unha boa demanda dela, o que é a babosa pois está indo unha media de 20 algo de euros. Entonces non temos queixa nin do percebe nin tampouco dos outros produtos que levamos. En cambio, as cotas si se conseguiron obter na navalla, mentres que na ameixa non. Indicou que a boa tempada para a ameixa comezará en outubro, cando se abran areais onde as capturas veñen sendo salientables nos últimos anos. A navalla está se collendo tope sin ningún problema, máis ou menos, pero que a ameixa non, porque a ameixa é un sitio que estamos recuperando pouco a pouco, é máis é un sitio pequeniño onde estamos traballando. O que é o fuerte da ameixa empezaremos caro que é o outubro, que é cando seguramente toma decisión a agrupación de mariscadores para abrir a zona da playa, que é a zona máis extensa que temos. O que está a axudar para que se dean estes bos prezos é o turismo na comarca. Cree que a chegada de veraneantes con gañas de marisco elevou como cada ano os prezos do produto. Si, nós aquí estamos notando moito, non a nivel solo de demanda, sino sobre todo en vista, non? En vista vemos que hai xente que nunca vimos por aquí, xente nova que non sei se porque ao mellor ve que este é un sitio un pouquiño non tan denso de xente, vese que hai máis xente, eu noto bastante máis xente.